Aquí en Pedrafita xa saben, tivo lugar o milagre do Santo Grial. Corría o ano 1300, nun día de temporal de neve, cando un veciño de Emporxa Maior, desafiando o mal tempo, acudiu ao cebreiro a recibir misa. Contan que ao chegar, o monxe menosprezou o sacrificio do fregués, pensando que somente ía por pan e viño. Entón, o pan converteuse en carne e o viño en sangue, mentres que a Virxe dos Remedios, Santa María Real do Cebreiro, inclinaba a cabeza para ver o acontecemento. Se xa acertou non, agora, 8 séculos despois, moitas persoas elixen o camiño que fixo entón ese devoto para gozar das hermosas vistas que enchen este lugar. Como non podería ser doutro xeito, o traxecto foi bautizado co nome da Ruta do Milagre. Este camiño ofrece un percorrido sinxelo dun par de horas a través duns 4 km de lonxitude e constitúe unha ruta alternativa ao tramo do Camiño de Santiago. O traxecto comeza en Barxa Maior e atravesa unha bonita fraga ata chegar ao Cebreiro. Na ruta destaca a impoñente contorna dos Ancares tinguida de orrios, castiñeiros centenarios. Ou mesmo a casa onde din que viviu este devoto peregrino. O certo é que esta ruta é perfecta, tanto para a xente que busca lares con valores espirituais e relixiosos, como para que busca gozar da natureza e patrimonio artístico. Moi abundante na provincia de Lugo, xa o saben.